Á espera dunha solución, os vertidos da Ribeiriña seguen a sucederse ante a impotencia dos veciños. Contan nas súas reclamacións co apoio de diferentes forzas políticas. Desta volta foi a coordinadora de Podemos Galicia que se desplazou ata a zona para coñecer a orixe e o alcance deste problema, que afecta non só ao Concello da Pobra, senón a toda a Ría de Arousa. Bueno, parece que hai claros indicios non de que os depósitos da onza de oro da ex-conserveira teñen moito que ver e desde logo que a situación na que está neste momento a DASA cos depósitos levantados tamén teñen moito que ver. O que está claro é que aquí o que hai que ter é unha solución, é plantexar unha solución. A Xunta neste momento ten na súa responsabilidade facer ese informe que ten 4 meses para facer, para o estudo da zona e para aclarar precisamente todas esas dúbidas e poder acometer a inmediatez que isto pide as obras de solución. Conscientes da complexidade do problema, instan ás distintas administracións competentes a buscar unha solución conxunta e a longo prazo, que pasaría pola clausura dos depósitos e a demolición da antiga nave da DASA, que permanece aínda na zona cos consecuentes problemas de seguridade. A orixe dos vertidos segue sen coñecerse, neste momento hai un requirimento a Costas para que dé nun prazo de 4 meses, o cal consideramos excesivo, unha orixe exacta dos vertidos e un prazo e un requirimento aos propietarios da nave para que lle poñan solución a todas as cousas negativas que acarrea tela aínda en pé. Nós queremos atallar tanto o problema dos vertidos como o problema que supón para a seguridade veciñal a nave de Adasa e esperamos que ambos requirimentos se cumplan na maior brevedade posible. E o requirimento que se está mandado aos veciños para que fan unhas mínimas actuacións de seguridade, polo menos o de tapiar todo, que non se pode acceder ao interior, a cuberta e, sobre todo, tamén a chimenea que está na parte posterior, que está a punto de ter problemas estruturais graves, según informe do arquitecto municipal, pois teñen que poñer solución. E, se non, teñen que intentar falar ca Suiza que leva o concurso de acreedores e que se den de conta de que aquí un pouco rendimento económico van a sacar e o único que teñen sentido é un problema grave que repercute en toda a cidadanía do Concello e da Ría de Arousa, como estábamos dicindo. Ademais, a cuestión de seguridade, os vertidos están a ter unha afectación directa sobre os bancos marisqueiros, comprometendo a economía de moitas familias que dependen da actividade. É un problema moi grave porque afecta directamente a economía de familias, como xa temos comentado. Entonces, desde ese punto de vista, hai un problema grave da aldea, como din eles, no entorno de contaminación na Ría de Arousa e tal, e aparte hai detrás un problema social no momento que, por culpa deste tipo de verquidos, se cerran zonas de traballo, que eso se transmite en que hai xente que está na casa sen ganar cartos.